Preguntarei primeiro, madre, onde irán estes carballos se Navia traía aquel andar primeiro de río e unha humidade íntima gabeando polos troncos? Preguntarei tamén onde se agochará agora a raíz do vento, ou por que é incompatible esta cidade co respirar leve dos paxaros, co lento camiñar da comunidade, abríndose paso entre a lama primixenia.